O club de Remo Ares e o adestrador boirense Alberto Eclise non seguirán xuntos a vindeira tempada. O adestrador di agora que quere tomar un descanso e pensar así despois no seu futuro. O boirense Alberto Hermo Eclise e o club Remo de Ares puxeron punto final a súa etapa tras finalizar a mellor tempada da historia do club, na que a treñeira logrou manterse na máxima categoría do Remo. Eclise completou en total dúas tempadas co club, A primeira supuxo unha dura batalla co tirán Mecos e San pola coroa galega. Nesta, en cambio, conseguiu que Ares se atopase nunha segunda tempada consecutiva na Liga CT. Tras finalizar esta etapa, o adestrador do Barbanza indicou que agora descansará antes de comezar a pensar no seu futuro. Tamén indicou que non lle importaría adestrar a algún conxunto vasco da Liga CT.